vivo. Bolivia todas e a todos, gracias pola vosa presenza. 10 anos da catástrofe do Prestige, unha traxedia desta envergadura podería volver a acontecer. 10 anos despois, o estado español continúa a non tomar en serio a seguridade das nosas costas. Certo é que gracias á presión social, o traballo da plataforma Nunca Mais, E grazas tamén á presión política, o traballo do BNG no Congreso dos Diputados, o Goberno do Estado adaptou algunhas medidas de mellora en materia de salvamento marítimo e de loita contra a contaminación mariña. Mas mesmo así, as nosas costas están longe de estar en blindadas e nos últimos tempos mesmo se están a producir retrocesos máis que preocupantes. Retrocesos que poñen en risco o noso mar está en risco o noso medio ambiente natural, mas tamén unha enorme fonte de riqueza, pois o espazo litoral galego é con moito o espazo máis productivo de toda Europa. Ante esta situación, o BNG demanda transferir a Galiza as competencias en materia de salvamento marítimo e de loita contra a contaminación mariña. No mar de Galiza deben mandar os galegos. Non é lóxico que as decisións se tomen a máis de 600 km do noso litoral. Demandamos tamén melloras no control do tránsito marítimo. Atravesan as nosas costas 42.000 buques o ano, dos cales 13.000 portan mercadorías perigosas. Como é posible, portanto, que non exista un control vía satélite deste tránsito que existe que si sí existe noutros pontos da costa do territorio do estado español e de Europa. En terceiro lugar, un servizo público galego de salvamento marítimo dotado de medios. O PP vén o salvamento marítimo non un servizo público, un negocio. Co PP, a Xunta vendeu os helicópteros Pescaón e a Pescadous a unha empresa privada, Os remolcadores xestionaos tamén unha empresa privada e até privatizaron a radiocomunicacións marítimas. Así, o servicio é máis caro e, ademais, máis ineficaz. A xunta do señor Feijó cobrouse por calquera emergencia na que participen helicópteros ou buques. Ninguén pode facer negocio coa vida do mar. Hai dez anos, o goberno do Estado deixou a Galiza no máis absoluto abandono. Hai dez anos, o goberno do Estado o goberno galego non se comportou como tal. Nin foi goberno, nin foi galego. Non defendeu o país. Non exixiu ao goberno Aznar responsabilidades polo abandono. Hai dez anos, o vicepresidente daquel goberno central era o señor Mariano Rajoy. O mesmo señor Rajoy e o mesmo Partido Popular que hoxe gobernan no Estado e en Galiza. Foron responsáveis do abandono e son hoxe. No unha década despois de que aínda as nosas costas non estexan suficientemente seguras. Hai dez anos foi o povo galego o que defendeu o país ca súas mans, literalmente recolleu o chapapote ca súas mans. Eu apelo aquí hoxe a ese espírito cívico, o espírito de nunca máis, o espírito de dignidade colectiva, de autoorganización cívica do povo galego e chamo a participar na concentración convocada pola plataforma Nunca Máis o Vindeiro 16 de outubro ás 11 horas diante de Expo Coruña onde vai comenzar o suizo polo prestis. Mas non apelo o espírito de Nunca Máis desde a nostalgia, desde a saudade. Fago pensando no futuro. Fago pensando en extraer leccións do pasado. E a principal lección a tirar é que se queremos evitar un novo prestiz, necesitamos imperiosamente un autogoverno real. Necesitamos exercermos a soberanía sobre as nosas propias augas. Sermos os galegos os que podamos decidir as políticas que ordenen e blinden o noso litoral. Se o noso lema di gobernemos nos a nosa terra, hoxe compre decir aquí gobernemos nos tamén o noso mar. Gobernemos nos tamén o noso mar, para dicirmos nunca máis a marea negra da incompetencia, a marea negra do centralismo, a marea negra dun Partido Popular que continúa a ver en Galiza non un país para vivir dignamente, sino un nicho de negocio para as súas empresas a amigas. Moitas grazas. Indo leve pesa